Non é habitual porque o primeiro disco, este caso de facer un disco tan tarde, porque cando lle cadrou. O sea, e a miña carreira está nun punto que non teño nin idea cal é. Porque como na miña vida foi cambiando todo sempre, fume dedicando a moitas cousas, sempre dentro deste sector, agora tocou isto e pasou mañá non sei, ainda é hoxe. Que si é certo que eu empecei casi por un motivo máis que recuperador, teño que reconocelo, para buscar un repertorio para o Fiadeiro, que eu fui un director do Fiadeiro, fundador, pero enseguida se converteu nunha paixón brutal. E si é certo que estamos nun momento no que están xurdindo moitísimas propostas musicais e cada vez máis basadas na música vocal, que antes quizá o folk era máis instrumental e quizá tiña algunha pincelada de voz de algunha persoa que cantaba. E agora mesmo máis a música vocal porque tamén é un traballo de fondo que ven ocorrendo dende hai moitos anos. Quero dicir, isto non é un boom de agora, de repente de onte para hoxe. É algo que se leva labrando moitísimo tempo. Eu recordo das primeiras recollidas que eu fun facer, traballo de campo, e que había moitísima xente de edad bailando e cantando hasta 6 da mañá nunha aldea da Costa da Morte, na Imende, en Carballo. E eu tiña ese doble sentimento de que pasada poder vivir isto, pero por outra banda, Dios mío, que isto desaparece, porque eu viña de Vigo e aquí eso non existía para nada. E hoxe en día un mira, despois da pandemia que nos frenou, pero mira unha reconquista, unha festa de reconquista en Vigo, un festival en Couso, unha foliada na Fonsagrada, e son miles de persoas bailando e cantando e tocando. Todo eso tradúcese posteriormente en que pode haber propostas musicais porque existe un público que genera onde hai moito tempo. Pero tamén quero decir que moitas veces a pregunta é como faz para misturar música antigua ou tradicional ou con cousas modernas. É que a nosa música é moderna, a nosa música está viva, é actual, ocorre nas rúas. E se é actual que haxa unha persoa facendo unha foliada ahora aquí nesta rúa, un grupo de persoas, é tan actual como o saxofón que acaba de estar sonando de Marta. Entonces, realmente misturar cousas de hoxe en día. Eu non considero que estemos que non estemos no mesmo tempo. Estamos exactamente no mesmo tempo misturando cousas de hoxe en día. Bueno, no camiño estamos e todo se pode torcer en calquera momento, pero a vida a veces é tan maravillosa que o libre albedrío nos invade. E que a nosa música este vivindo isto. Evidentemente, Xavier Díaz fixo 1000 recollidas. Eu coincidín con el en aldeas de casualidade. O sea, eu estaba nunha aldea, por exemplo, en Piñeira do Cobrelí, apareceu el. E, bueno, amiguísimos, con Xurxo cantei toda a vida, dende que ele era un crío. E claro que é un estudioso, pero hai outros grupos, por exemplo, as Tanxugueiras son herdeiras, non son recuperadoras. Son herdeiras de xente que recuperou. Por exemplo, unha delas, que é de Ribeira, alumna de Fran Sieira, que é outro recuperador, é director de Traspés. Está xurdindo outra xente que xa recolle ese testigo, pero nós sí que nos apetecía, e eu falas con Xurxo e te dirá o mismo, sí que nos apetecía facer algo non só unha vez. Peixe ten un enclave na música tradicional desde un punto de vista en que non perda o carácter bailable. Quero dicir, por moito que adornemos ou que eu adornase, ou que Carlos Quintaque, o arranxista do disco, adornase as músicas todas e fixese os arranxos, a base é totalmente bailable. Isto o podo comprobar nos concertos. Este último concerto que acabo de facer, había 7 grupos de baile na Plaza Quintana, pero enormes, porque, aínda que logo existe esa mistura, sempre está todo o servicio da base tradicional e que cumple absolutamente esa función. E por outro lado, tamén, sin ser un traballo autobiográfico, sí que ven sendo casi unha reflexión de todo o que me aconteceu en todos estes anos. E en cada tema, que é totalmente diferente do outro, aparece eso. De feito, o último tema que se fixo, que eu fixen e que logo arranxou Carlos, foi o propio Peixe, porque eu xa tiña idea en adicalo a unha persona portuguesa do Xerés. O sea que o Peixe é unha persoa física e que é unha persoa que eu quixen moito e me quixo moito, pero decideu non salir do armario ou como se chame, e entonces esa relación non foi adiante. E el, como pistis, eu Leo, el me chamaba León e eu lle chamaba Peixe. Pero antes de chamarlle Peixe chamaballe Miñoto, porque da rexión Miñota, entonces toda a letra que vedes aí está dedicada a esta persoa que me enseñou, tiven a sorte de que me puidese ensinar o que de verdade é a liberdade, e a liberdade é que cada un decida o que decide no momento que quere, sin presión ninguna. Para min era eso, sin querer irme a romanticismos nin a cousas así histriónicas de hai que defender e sacar bandeiras, simplemente quixen expresar eso. En Peixe quixen expresar unha realidade social de hoxendía de dúas sociedades que están separadas por dous estados diferentes, pero que son tan parecidas
e a veces tan diferentes, porque é moi diferente como se interpreta todavía en Portugal certas cousas e certos temas como se interpretamos aquí. E ter topado esa realidade é unha maravilla e poder contala, pois outra. Para mí a cultura portuguesa parece como moi banal decir que somos irmãos, somos primos, somos tal. Para mí realmente creo que son dúas culturas moi iguais, pero tamén moi diferentes. Son xa demasiados anos, digamos, separados políticamente, non? Pero, sin embargo, un se siente moi identificado. Eu nací en Vigo toda a vida. Vivín aquí, e para min ir a Portugal era o lóxico, habitual e o que a xente daqui facemos con toda a naturalidade. Un se sinte, sobre todo no norte de Portugal, síntese como en casa, o sea, talmente. Tamén teño a sorte que me gusta moito ese idioma, e ainda que non o domino, entendo perfectamente. Bueno, levome moi ben con moitísima xente de alá, con moitísimos músicos de alá, e adoro a cultura galego-portuguesa en ese sentido dende toda a vida. E cando un estudia a tradición, dase conta de que antes onte éramos moitísimo máis iguais. O sea, na época dos meus avós eso era exactamente o mismo. Fiar liño nun lado ou noutro era parecido. E agora vivo con un fillo de portugueses, imagínate. Aí está o Marc, dos Santos. E no Peixe, no videoclip, podedes ver que ao final de todo hai unha canción. O sea, acaba Peixe e aparece Antonio dos Santos cantando, que ven sendo o tío de Marc, que o grabou ele en Barcelona, e aí estamos. Creo que deberíamos arritmalas. As culturas non deben de estar nunca separadas. Cando unha súa cultura é capaz de amar a dos demais, e non é que sean nin tan diferentes nin tan iguais. Ahora mismo sí que están diferenciadas, pero supoño que tamén a nivel político en certos anos algo nos separou e digamos que todas as sociedades colleron modelos a seguir. E cando unha sociedade, dende a parte máis, digamos, máis económica elevada, colle un modelo a seguir, o povo sigue tamén esa tendencia. Entonces, digamos que hubo un momento en que nos separamos inexorablemente por cuestións, bueno, obvias. De feito, bueno, de eso sabedes vos máis, pero ese conflicto durou moitísimo máis anos na raya que na política real. E, sin embargo, agora, claro que hai que arrimar, pero hai que arrimar todas as culturas. Todas. Nós temos un idioma maravilloso que con a raíz exactamente igual, non? Que co galego-portugués foi pero non o diferencio tampouco moito falando de tradición e falando de tradicións e de usos e costumbres, tampouco diferencio moito a xente de Zamora de nós. Non sei se me entendes. Entonces, realmente non é unha cuestión, deberíamos intentar entender que todo é un global e todo nos alimenta.